Paco Souto, percebeiro e poeta, o 30 de marzo do 2017 traballaba na pedra que os percebeiros de Malpica chaman a Percebeira. Non se pode saber que lle pasou, pero o seu corpo apareceu aboiando no mar sen vida. Náufragos. É un baleiro un oco tan grande por un lado e por outro notas que despois de tantos anos xuntos e con tanto amor, porque realmente o había, está aí dentro. Metes a ferrada atrás, e tirei má auga, e despois xa o collín, e cando dei a volta dixo un hostia, moreno, mi madre. E despois xa empecé a berrar, e subimos para arriba, estuvemos traballando e tal, pero nada. Paco vivía todo con intensidade e unha forza e víalo tan vivo na vida, tan entregado á vida, que non pensabas a súa morte. Eu penso que iso é algo que nos impactou moito máis, non? El consideraba que era un privilegio ter un carné de mariscador e poder vivir desa maneira, apañar aqueles quilos e vivir así. Paco Souto fíxose percebeiro porque sentía amor polo mar e coñecía a súa linguaxe, coa que tamén construiu a súa obra poética esencial na poesía galega actual. Era un dos poetas destacados da Costa da Morte, territorio de xentes mariñeiras e constructores do relato poético máis épico de Galicia. Paco Souto morreu na Pedra Percebeira, da que el tiña escrito un poema que hoxe soa como un himno en toda a Costa da Morte e en toda Galicia. O 30 de marzo de 2017, os percebeiros de Malpica reuníronse para decidir as zonas de traballo. Un grupo entre os que estaba Paco Souto foron traballar a zona da Praia de Razo en Carballo, onde está a pedra a Percebeira. Paco foi traballar só sobre esta pedra e case ao final da xornada o percebeiro Paco Serantes pasou por ali e extrañoulle non ver a Souto, cando de súpeto veu o seu corpo flotando no mar, o seu corpo sen vida. Se alguén nos anos 90 escribe un poema dun percebeiro que morre na mesma pedra en que o poeta vai morrer, está clarísimo que hai unha historia de percebeiro de home de mar nas súas veas. Por todas partes, sempre foi un home de mar. Ele levaba moitos anos de hosteleiro e cando chegou Lino pesáballe cada vez máis non ter vida familiar. E as alternativas relacionadas coa cultura realmente seguramente tería que ir para outro lugar. E iso significaría Santiago, Coruña ou calquer outro sitio estar moi separado dos seus fillos. E nese momento en que acaba de chegar un neno de tan lonxe e a túa filla que está no millor tiña 6 anos, el necesitaba vida familiar e necesitaba que fose aquí. Ese foi un dos factores. Outro factor é que ele amaba o mar. Ti non lle podes decir a alguén que ama o mar que non traballe no mar. En realidade non lle podes decir a alguén que amas que non faga aquilo que está desexando facer. Entón el decidiu ser percebeiro porque o mar emocionábao, porque desde pequeniño, creo que xa te contei, que sempre ia co seu pai pescar, e el no medio do mar era libre e feliz. El, unha vez na radio en Carballo, preguntáronlle cal era o seu concepto de patria. El dixo: a miña patria é o mar. Entón, volveu á súa patria. Así foi. El sabe o duro que sabía o duro que é o traballo do mar. El sabía o que era pelexarse coas pedras. E el sabía desde pequeniño porque con 6 anos era capaz de estar 2 horas cun pau e un fío que lle preparaba seu pai e un anzol. O pai sempre me dicía que era impresionante que un neno tan pequeniño e que non lle gustaba tanto xogar ou ir á praia, el quería ir co pai a marea. Entón, desde pequeniño o mar formou parte da súa esencia. Que para min Paco era moi precavido. Pasou eso, pero ser era moi precavido, porque ese día, ainda o día que pasou, eu sempre dicía: Moreno, ten cuidado e tal, vale, que vou hasta lá a punta. E dime: vale. E
É certo, xa digo, fun a punta, non sei o que pasou, realmente non sei se foi unha hora o que estuvemos na punta ou media hora ou algo así, pero cando vin de volta foi cando xa o vin, o sea que eu non sabía nin que era, como andamos todos con traxe de neopreno, non sabía quen era, para dicir a verdade. Hai ali en Razo, antes da Percebeira, hai un rejo. E vai eu sempre desde arriba, sempre mirábanos así para con todo o rejo. Eu ao ir hasta a parte de atrás, despois cando vin de volta dixon, ostra, por aquí non debió de andar ninguén, porque había así tetos bastante bons. E o moreno que estará facendo a tal. E despois xa quedei así mirando así po lado, e aí, xa digo, un rejo, e bueno, xa vin que estaba ali, estábase batendo contra as rocas, e vai o que fixon é o que metes a ferrada atrás, e tirei má auga, e despois xa o collín, e cando dei a volta dixon, hostia, moreno, mi madre. E despois xa empecé a berrar, e subimos para arriba, estuvemos traballando e tal, pero nada. Moi duro de certo, paseino moi mal, aparte non era capaz de... Dicían, a ver, vou a traballar ou tal, e eu dicía, eu non son capaz, eu non son capaz. Dicía, ostras, como eu que non son capaz, non son, o sea, quedei, aparte deso despois, ainda tuve por exemplo, sobre 15 días ou así, moi mal, o sea, apenas dormía ni nada. A parte, xa digo, era amigo, eu tiño estado moito no Bardel, moito. Xa digo, despois de... Antes esperábanos a venta, non é como agora, esperábanos a venta, en canto acababan de vender a tal, pues, ibas a tomar algo, sempre íbamos hasta ali. Nin follas de berza, nin cestos de vimbio, nin farrapos de jaita. Unha vez, e outra vez, e outra, quixemos levar ao río na cunca das mans. Só un oco de arxila recocida, claustra das palabras. Para min, Paco foi unha das persoas que me axudou por primeira vez ou de maneira máis intensa a chegarme ao feminismo. Logo, a nivel profesional, escénico, a comunicación que tiña con el en escena era, bueno, absolutamente única, non? E, de feito, creo que non volvín a topar iso por agora, desde que Paco desapareceu. E logo tamén, por suposto, incluso así xa a nivel máis íntimo, axudoume moito e ainda me axuda moito a súa memoria a abrirme, non? E parte dese esforzo e desa apertura, que é algo absolutamente trascendente na vida dunha persoa, estivo moi influenciada por Paco, porque sempre me estaba tirando e digamos, remarcando o importante que é expresar o que sentes, ainda que che custe, non? Eu penso que hai moitísimas cousas que facían especial a Paco. Unha das máis importantes para min, quizáis a máis importante, era a autenticidade. É dicir, Paco era unha persoa que facía as cousas de verdade. É dicir, non había absolutamente ningún punto de ficción, non? Na súa persoa, tanto a nivel persoal como a nivel profesional. É dicir, era unha persoa que o entregaba absolutamente todo. E esa entrega era unha entrega absoluta e sen medida tamén aos amigos, non? E tamén en escena se apreciaba moito, digamos, ese dar, non? Paco tiña un xesto moi así coa man, non? Que para min simboliza esa disposición sempre a dar, non? Esa man aberta. E tamén Paco estaba remangado sempre, non? Veces disposto a axudar en calquera momento e a emprender a acción, non? E logo unha persoa que sin ningunha consecuencia defendía o amor e a verdade, non? Era unha persoa que, aínda que che fora doer absolutamente e a él tamén ter que dicirche algo no que o fixeras mal, e o hecho de decir. E para min eso marca completamente unha relación. E o Risco coñecíamolo. A filla maior é a que máis lle dicía, por que non buscas outro traballo? E explicaba, porque lle encanta. Incluso, ainda que económicamente houve unha etapa difícil, porque foi xusto despois empezou a crise, el empezou no 2007, creo recordar. Pouco despois veio a crise, pero iso de chorar de emoción porque chegas a marea moi cedo e co que ves che caen as vaguas, iso era Paco.
Pero o risco do traballo de percebeiro de Paco, como el foi unha decisión tan feliz para el empezar a traballar niso, pois os demás que podíamos decir. Pero realmente ese lado de percebeiro sabíamolo, pero a súa dimensión poética e de dinamizador cultural, de pegamento, como digo os seus amigos, que era o pegamento para crear cousas, cubría o todo, penso. Alba creo que ainda está un pouco enfadada co pai, porque Alba pois tiña 16 anos e non entendía porque o seu pai ia ao Percebe e tiña moito medo de que tivese un accidente. E o pai sempre lle decía que todas as profesións teñen risco e que esta era a que lle gustaba, non? Agora xa non está tan enfadada co pai, pero estive moi enfadada co pai e verbalizábao. E Lino, ao principio non parou de decir vai ser moi difícil, vai ser moi difícil, vai ser moi difícil. Despois dicía que era o segundo pai que perdía, e tiña razón, era o segundo pai que perdía. E despois pasou unha etapa en que sempre falamos del como se acabase de entrar pola porta, pero empezou a ter momentos en que dicía teño ganas de chorar, porque me acordo moito de papá. Pois chora, cariño, porque é normal que teñas tristura. Sempre se falou nesta Casa da Morte moito antes de que Paco fose percebeiro. Sempre lle explicamos aos nosos fillos que forma parte do proceso, porque teñen que ir preparándose desde moi pequenos para perder a seres queridos. O traballo dos percebeiros é un dos de maior risco relacionados co mar. Por isto os percebeiros son os profesionais máis acostumados a vivir situacións de perigo e son expertos en traballar vixiando o mar. E ser percebeiro non consiste só en saber apañar percebes, sobre todo en saber fuxir dos golpes de mar e como caer nas pedras. Pero ata nos días de maior calma no mar poden suceder accidentes, esbalar ou tropezar nas pedras. A Razo tardei días en ir, moitos días, non sei, pero se cadra cerca de un mes ou por aí tardaría. Pero non é só eso, eu acórdome. Despois do que pasou, cheguei a Razo e nada máis beixar, o sea, quedei mirando para o mar, como solemos facer, non? Miras para o mar, ostra. E ese día beixei do coche e as pernas empezaron a temblar. Non sei, non recordo, é certo, eu hoxe estou en Razo ainda. E sempre que paso por aí, sempre miro para baixo, que non hai nada ni nada, pero, o sea, a sensación tela aí, o sea, para máis é un salto de nada, é de saltar moi pouco. Das un salto e miras por rejo, e o rejo, miras por rejo, pero eso non pasa. Son cousas que non pasan, xa. Eso é imborrable. Os recuerdos son imborrables, o sea, sempre, digo así, aunque non está ni nada, foi moi boa cousa, porque pudo igual leválo un golpe de mar ou calquera cousa, leválo mar afora, non aparecer ou algo, foi unha suerte. Eu sempre digo que, como percebeiro que son, que sempre pido que, ou aunque sea calquera, aunque non sea percebeiro ni nada, que polo menos que aparezca, para que a familia poda non como xente que non apareceu na súa vida. Si, é máis forte, pero xa digo, sobre todo a nena preguntárame como fora e todo. A nena, eu acórdome moito disso porque eu tamén teño unha nena que agora ten 17 anos e un neno que ten 13. Cando pasou de Souto, pois, Alba tería sobre 15 anos ou así unha cousa, e diste, ostra, pudo-me pasar a min tamén, ou a calquera, iso é unha cousa que está aí, o sea, se non é ser máis listo, nin máis tonto, nin nada, está aí e pode pasar a calquera. Si eles viñeron mirar aquí, porque só había 2 sitios onde podías ir ese día, como ar que había, ou quedar aquí, en San Adrián, ou ir a Razo, a Punta de Razo, que é un sitio máis alto, non? Xa ampárache, podes andar por detrás. Eu quedei aquí, sí. Sí, porque tamén non me daba moito tempo para ir a ningún sitio, e ainda que non sabía que non había moita cousa, dixen, bueno, pois para mí solo vou recorrendo con paciencia e tal, a ver si xunto 3 kilos ou 4. E dei eu solo, sí. Eu, cando subín da maré, pois sempre deixo o móvil apagado no coche. E ao encendelo xa me saltaron os WhatsApps e as chamadas. E xa vin un WhatsApp que poñía Souto morrío.
Quedei así só que empecé a chorar como unha Madalena, eu solo no coche. Joder, pensei en Emma, nos rapaces, en el, que morriu aí, é moi triste. Home, pensas que podes levar un golpe, que hai que procurar non levar un golpe, non sabes, hai que andar con precaución e non meterte en sitios que podes perder a vida. Pero eles estaban ali en Rado, estaban 5, porque era un sitio que podías ir, porque hai partes para andar por detrás. Pero pasa que no sitio onde estaba el pode estar, que champara. Pero hai uns entrantes, uns rejos que entran co mar, entran con moita forza, van desembocar a outro rejo transversal. E ao millor nun despiste, foi a fatalidade, sí. Por eso hai que ter moito cuidado. E hai que apartar, é mellor facer menos eses días, andar polo seguro e con tranquilidade e non expoñerse. Pero mañán fago eu, fásame a min, un despiste que tes, que non te fijas, non miras nese momento. Perder ao ser amado no mar é perder absolutamente todo o que un ten de inmaterial. Pero a vida é teimosa e segue o seu camiño. E quen se queda atrás pode perderse nun abismo. Emma a Bella perdeu todo o que tiña de inmaterial, pero heroicamente soubo non quedar atrás e agarrou a vida para seguir, por amor e por intelixencia. E con el os seus fillos Lino e Alba seguen no camiño. Paco acompáñaos. É un baleiro e un oco tan grande por un lado, e por outro notas que despois de tantos anos xuntos e con tanto amor, porque realmente o había, está aí dentro, que todo iso que se construíu non pode desaparecer, non desaparece. Entón está como aí construído. Por unha parte hai que alimentalo, por outra parte, cando sucede algo así, por lo menos no meu caso, precisas un esforzo enorme de racionalidade e ter todas as emocións, porque as hai que vivir, e vivir a dor, porque é moi importante vivir a dor. Hai que asumilo, hai que aprender a vivir de outra maneira e construir un novo estatus para min e para os meus fillos, no que Paco teña a cabida aínda despois de morto. Se ti estás como eu estaba nese momento, as ganas son de meterte na cama. E a decisión racional foi non. Levántome e o día seguinte saio ao mesmo sitio que saía sempre. Porque se non saio, non saio. E se non saio, que? Porque eu podería tomar bocadillos todos os días perfectamente ou nada neses días. Pero os teus fillos non lles podes facer iso. Son os que te salvan, porque non queres que os teus fillos deixen de todas as cousas que se che poden ocurrir, non? Lino tiña 11 anos, ela 16. Aos 11 e aos 16, mesmo sin ninguna traxedia, é unha idade moi crítica. Entón, todo iso, se o sumas a traxedia do pai, e por riba, neste caso, fillos adoptados que na adolescencia normalmente teñen unha crise coa súa identidade, porque iso ten que ver, a súa orixe ten que ver coa súa identidade, pois como non haxa algo que o sosteña, nada. Paco era un home de acción. Paco era un home que de acción, de risco no mellor sentido da palabra, é dicir, arriscaba absolutamente todo, non? E ese mesmo salto que facía nas pedras, digamos que o facía na vida, non? É dicir, non enfrontaba os abismos, todos. E eu penso que sí, que Paco en percebeiro en esencia e tamén nese estar na vida como poeta, é dicir, nese facer da propia vida poesía. Eu penso que había ese componente en Paco. Para Paco, penso que a acción mesma de ser percebeiro era unha maneira de estar no mundo, pero tamén era unha maneira de vivir
como poeta percebeiro, non? Creo que é indisoluble da súa persoa. Eu penso que outra das grandes trascendencias e casi que lle outorga un carácter, bueno, pues épico, ou poético, ou literario, é que Paco é unha persoa tan chea de vida que eso reforza moito esa imaxe de inmortalidade. É dicir, hai persoas pues, que van pasando pola vida ou que pasan momentos, bueno, pues de maneira máis superficial ou menos intensa e outros momentos pues, que na súa vida máis intensa, pero Paco vivía todo con intensidade e unha forza e víalo tan vivo na vida, tan entregado á vida, que non pensabas a súa morte. Eu penso que iso é algo que nos impactou moito máis, non? E que deixou unha pegada máis fonda en nós. E despois o feito que foran as pedras, que o seu último libro fora E Caín, que o seu poema que máis recitaba e que fora na Percebeira. Recordo perfectamente o momento en que Emma tamén me contou iso especificamente, non? Claro, para min foi... Sí, ten ese carácter épico literario indisoluble da dor, porque a literatura tamén é traxedia, non? Entón, sí que ten esa dimensión. Este mar é bravo como poucos. Dicía o poeta López Avente que é o creador dunha eterna traxedia. Pero tamén debemos considerar que este mar leva séculos dando vida. Levouse moita. É o cadaleito de moitos homes, pero moitas familias ao longo dos séculos construíron a súa vida grazas a este mar. O sentimento é contradictorio, como é a vida. Ás veces haberá que maldicir o mar, pero outras agradecerlle o que nos dá. Eu a Paco conocino porque estaba casado con Emma e despois cando o conocín un pouco millor foi cando collí o Cornecho, o bar Cornecho, e íbamos Paco máis e tomar algo ali e falábamos con el, atendíanos e estábamos falando con el e el gustaballe moito tamén a Ribeira e todo eso, porque eu fora co pai de neno iba moito. E depois el solicitou, apuntouse para facer o cursillo de percebeiro e cando veio chamarme fixo. E depois cando apareceron plazas solicitou permis e deronllo. E despois falou un día con Paco, co meu socio, e dixo se podía vir a acompañarnos ao Percebe, porque el non conocía os camiños e tal. E veu 2 anos con nós. E depois empezou a andar el solo. El era un home moi comprometido con todo o que facía. Quería facer as cousas ben na cofradía, que a xente que mariscara con xeito, que houbera unhas normas xustas, non sabes? Peleábase por esas cousas. Que el iba a Ribeira de Percebeiro, pero tamén iba ao poeta, con el. Si, eu algunhas veces falaba, porque a mí gustame tamén o tema. Teño lido así algún libro de poesías del. Era un libro que me dera el que era poesías cortas. Estaba moi ben. Sí, estaba moi ben, víase moita sensibilidade. Sí, porque el vía tamén, porque é como un oficio que se presta tamén á poesía, non? A aventura, a libertad, e todo isto. El apreciaba moito todo iso. El consideraba que era un privilegio, non? Ter un carné de mariscador e poder vivir desa maneira, apañar aqueles quilos e vivir así. O que el facía ahora non o fai nadie. O que el podía aportar, quen se pon a facer o que ele iba a facer. Ten que aparecer outro. E non é fácil. A fortaleza que a vida me deu por outras circunstancias, porque eu sempre digo que as enfermidades, as doenzas, as patoloxías que sempre me caracterizaron ou te afunden ou tiras para adiante. Entón, esa fortaleza, se non a tes, é realmente unha triple traxedia. Eu sei de onde ven originariamente esa forza, moito antes da morte de Paco, creo. Tive unha nai que era sempre para adiante, sempre para adiante. Despois Paco dame muchísima fortaleza, porque Paco era un loitador, sabes, era moi loitador. E entón, el mesmo dame moita fortaleza.
E despois a min ponme moi contenta todas as manifestacións de cariño cara a él. Puxome moi contenta, preferiría non telas, vale, pero entendesme. E tamén cando morreu todo ese apoio da rede social dos amigos máis próximos e dos amigos del que me envolveron tamén, non? Ou xente que a coñecíamos os dous, pero eran máis amigos del, pois envolveronme tamén con esa fortaleza. Despois eu defendo a alegría. É unha parvada non defender a alegría. É unha absoluta parvada. Porque estamos 4 días aquí, e este é un exemplo, a morte de Paco. Entón, é estúpido incluso. E el está morto, non pode vivir. As persoas que morren no mar están mortas, non poden vivir. E nós que temos a vida, temos o deber moral de ser felices. Moitísimas veces, desde que morreu Paco, cando intento imaginalo, venme unha foto que Peter Schneider fixo del, que está así, co brazo levantado, recitando de negro, e esa é a imaxen que teño del, co brazo levantado e recitando. A Percebeira é unha illa. A illa ten nome de peixe esquivo e os homes van. A barquiña que os leva é de pau de laranxa. A lúa é unha laranxa apodrecida. A lúa debuxa cada leitos nas furnas. De entre os mortos nascen percebes. Os ollos vagos non ven, son as mans acoiteladas as que cachean os tetos, a rapa axin. E logo a lonxa, e a viaxe a Coruña ou Madrid, e o prato na mesa, e o sal na boca. Ese sabor a sal na boca, como se a morte viñese cada 9 ondas.